A DST endurecerá os requisitos para obter o permiso A. Con esta medida, a Dirección Xeral de Tráfico busca reducir o número de falecidos en moto nas estradas. Son moitos os amantes das motos e para todas as persoas interesadas neste mundo e en obter os pendentes carnés hai novidades. A Dirección Xeral de Tráfico ven a anunciar trocos para poder obter o permiso A. Acaba de sacar unha nova orden a DST de tráfico dicindo que vai a cambiar por outra novamente o que é o permiso A, o permiso de motocicleta, que é o permiso para conducir todo tipo de motocicletas. Xa cada vez, xa era un curso de 9 horas e agora van a facer un pouquiño máis hincapé e pedir máis requisitos. Prodúcese moitísimas mortes no que é as motocicletas. E agora o que queren é meter un poquinho máis de caña con este novo curso que a partir de 1 de julio van a solicitar os novos condutores que queran acceder para sacar o permiso de todas as categorías da motocicleta. Este cambio contempla diferentes accións. Por exemplo, as autoescolas pedirán máis requisitos aos candidatos a facerse con este permiso. Máis requisitos aos alumnos, para endurecelo moito polo número de vítimas que non deixa de aumentar nas motocicletas. Sostén que todo seguirá como a toda agora, salvo o curso para obter o permiso A. O A2, que é motocicletas hasta 35 kilovatios, ese non vai cambiar. O que vai cambiar é o curso de permiso A. Vale? É dicir, con 2 anos de permiso A2 podes acceder a conducir todas as motocicletas. Para acceder a conducir todas as motocicletas, unha vez que teñas o A2, o que tens que facer é ese curso. Ata agora, bueno, foron poñendo máis sencillo, pero agora queren aumentar un poquinho máis a dificultade. De momento non teñen examen, pero sí que van a ir aumentando a dificultade pola gran cantidade de mortos que está habendo nas carreteras. E apunta que as persoas que optan a ter o permiso A son amantes da moto. Que realmente lle gusta o permiso A, acaban sacando a xente que lle gustan as motos, hai moitos aficionados nas motos, nesta comarca igual, hai moitas peñas de motos, claro, hai moita xente que lle encantan as motos, e esa xente sí que che saca o permiso A para poder conducir a moto de cilindrada que queira. Ademais, aclara que a toda agora non houbo novidades con respecto ao cambio que se quería facer con respecto a poder conducir unha moto de ata 125 centímetros cúbicos ou ter 3 anos do carné tipo B. Estamos pendentes da publicación, isto vai lento, pero vai haber unha publicación en que vai a dicir que as motos de 125 van a ter un requisito máis para poder conducilas. De momento non hai. E dende as autoescolas non coñecen un posible prazo no que se publicarán novidades.